O Partido Popular de Galicia condena sen dobreces, unido en voz alta, aos que empregan as bombas para ser oídos. A radicalidade, a violencia e as bombas non caben nin na sociedade nin na política galega e aqueles que as empregan deben de ser perseguidos, xulgados e deben de pagar polos seus actos. Lamentamos profundamente a falta de unanimidade entre os partidos da oposición para rexeitar de xeito contundente o terrorismo e instamos as direccións do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista de Galicia a que digan cal é a súa verdadeira ideoloxía con respecto ao terrorismo. É moi grave que partidos democráticos como os que lle falo, como o PSOE e o BNG, non amosen unanimidade en torno a algo que debe ser unha premisa incuestionable nunha sociedade civilizada e democrática. A viguesa de Beade e, afortunadamente, non tivemos que lamentamos totalmente todo o uso da violencia. Moi bons días a todos e a todas. Gracias por acudir a esta convocatoria materiais dende o Partido Popular.